Ola a todos, son Mariela Espinosa e hoxe vou a presentarvos o infarto de miocardio ou a cardiopatía isquémica. Estes son os contidos dos que imos a falar neste vídeo. Empezaremos co perfil de doente máis propenso a ter esta enfermidade e os síntomas que presenta, as probas e o diagnóstico que nos dará o equipo médico e, por último, o tratamento e a evolución normal que se aplican sobre esta enfermidade. Os doentes adoitan ser homes maiores de 45 anos, aínda que tamén poden ser mulleres, na súa maioría, maiores de 55 anos. Riscos a ter en conta a hora de diagnosticar esta enfermidade: a obesidade no paciente e que este tomando algún tipo de medicación que contraindique as enfermidades cardiovasculares. Os síntomas que pode presentar un posible paciente de infarto de miocardio: unha dor de peito moi aguda e localizada que en algúns casos pode se estender ao brazo esquerdo, mareos e visión borrosa e, por último, sudoración. As probas diagnósticas resúmese a unha, porque é importante localizar esta enfermidade o antes posible. O electrocardiograma é a proba que se realiza e rexistra os sinais eléctricos do corazón e mostra como este latexa. Os sensores colocados no peito para rexistrar os sinais eléctricos do corazón denomínanse electrodos e estes sinais aparecen reflexados no papel como ondas. O diagnóstico é moi simple. O infarto de miocardio é un tipo de cardiopatía isquémica, unha enfermidade causada polo deterioramento e bloqueo das arterias cardíacas. Pódese producir debido a unha acumulación de colesterol, placas lipídicas ou incluso debido á formación dun coágulo. O tratamento redúcese a oxíxeno e anticoagulantes, analxésicos para a dor e en pacientes que sintan moita dor ou se encontren moi mal, nitroglicerina ou morfina. A evolución normal dun paciente varía en función de varios factores, pero debe ser positiva na maioría dos casos. Varía segundo a rapidez da atención desta enfermidade, a gravidade do infarto, a resposta do paciente ao tratamento, se existe algún tipo de complicación e a saúde xeral do paciente e o seu estilo de vida. Estas son as webs nas que me inspirei para realizar este traballo e resaltar en especial a Fundación del Corazón, que amosa moitos tipos de enfermidades cardiovasculares moi interesantes. E moitas grazas pola vosa atención.